Que tal, rapazada? Moi Mirada boas. que trouxemos aquí. É todo vigente campeón do son do Rei da Comedia. Sabes que eu me presentei? Presentaxeste? Sí, pero fixaron ben e non me colleron. Bueno, e ao mellor recurso dudaron, di... A ver, ti pensa, imagínate, non sei como sería o tema, non? Pero imagínate que entro eu e non entras ti. Bueno, Quen iba a ganar? Claro, ti, é que non hai sitio para todos. No, pero bueno, eu teño aí esa espiniña de querer, bueno, aprender, porque claro, hai cousas que por moito que salga de ti, hai cousas que un fundamento que necesitas. Claro. Eu teño moita rúa porque claro, nós este ano cumplimos 10 anos co Sacho Selfie. 10 anos. Cumplimos 15 con Turbegal, pero Turbegal, de feito, hai unha páxina que se chama Galicia sin rostro, e nós antes casi éramos sin rostro tamén, porque eu realmente nunca considerei, e sigo pensando, que ese é importante eu. Claro. O tema é o mensaxe, non? Que pasa? Que claro, de repente un día, fai 10 anos, que ao mellor deixo vos aí unha pista, Estamos querendo organizar aí unha festa para todo o mundo que queira vir, nunha mesa, non sei se coñeces, ali na Carballeira do Rodo en Lalín. É unha mesa que ten 33 metros, ten 3 de ancho. Pois, mira que Lalín estuvo unha vez solo na miña vida. En tua vida, e de paso. No, bueno, parei a mirar algo, polo menos. Parache na gasolinera a mirar. Sí, e dar volta. É moi interesante Lalín, aparte que sempre se di que é o kilómetro cero. Bueno, o kilómetro cero, según eu teño entendido, está un pouco máis hacia Palas, pero non vamos discutir, porque mira, pasou nunca, ali hai pon a placa de kilómetro cero, entón eu non vou discutilo. No, claro, igual que un día eu estuve e é unha zona que me gusta moito, na montaña, no Macizo Central, en Ourense, e eu estuve traballando moito para varios concellos. A ver, produción, que tenemos aquí? Traer suministros. O tinto con gaseosa. Aí está. Ai. Bueno, maravilla. Moi ben, moitísimas gracias. Agua cautiva, sabes por que é cautiva? Por que? Está dentro da botella. Aí está, ves? É como o peixe. É agua de fonte, Ti o peixe como lle chamas? Peixe, pescado... Claro, ese é o tema. É como, eu chamo-lle peixe. Peixe, cando está no plato xa é pescado. Xa se pescou. Xa se pescou, entonces... É como o marisco, chámalle marisco porque ven do mar. Se fora de Francia sería Francisco. Viste? Bueno, pois comenzamos ben. Bueno, pois o que che digo, en Vilariño de Conso traballei moito eso para varios concellos do Macizo e de feito levei, eu tuve un quiosco nunha playa. Quiosco nunha playa? Ostras, eso sí que é o traballo. A 1500 metros de altura. A 1500 metros de altura nunha playa, ahora carai. Era a playa fluvial de Vilariño de Conso. Aí falache. E había unha zona que ahora mismo, como estamos falando deso, se me vai a olvidar, Chaguazoso, ves? En Chaguazoso é o pueblo habitado máis alto de Galicia. Ahora mismo, igual de España xa me colaría, pero de Galicia fijo. E hai un cartel ali que o pon. E me din uns de Viana, no, que o pueblo máis habitado é tal. Xo, mira, eu non vou ir con metro a medir, sabes? Ali pon o carteliño, a mí xa me vale. No, eso ten que ir a xunta. Eso peleado entre vós, que eu viño de visita, na máis. A parte é moi interesante, porque Chaguazoso, que non sei, outro día falamos tamén, hai de cousas que hai en Galicia, porque agora parece que solo sabemos facer series de narcos e movidas así, non? Parece que somos pero hai miles de historias en Galicia que son facilmente versionadas para unha peli ou así, non? E hai unha historia ali en Chaguazoso, porque en Chaguazoso hai uns bolos de pedra que son do deshielo, de Manzaneda, e xuntáronse ali, non? Entonces é moi curioso, que ves todos así, bolos de pedra. E despois tamén hai un foxo do lobo. Sabes o que é o foxo do lobo? O foxo do lobo en sí non, ahora mesmo non. Bueno, os foxos do lobo normalmente son en pico. Vale. Entonces son muros que se construían para embocar hacia o lobo para embocalo e no final había unha fosa e que caera o lobo aí e cazalo. Sabes a que me acordou eso? A playa de Foxos de San Seixo. Hai unha playa que se chama Foxos, ao lado da ermita. Sí, e un señor maior díxome, isto é porque antes facía que os lobos baixaban hasta aí
Pois isto é, na montaña facían eso, facían muros de pedra altos para que o lobo non pudera soltar, e iban cercando e tal. Bueno, pois en Galicia, eu sempre falo de oídas e de fai tempo, entonces ao mellor o dato non é... Eles xa o saben, pero para que te vayas acostumbrando. En Galicia creo que hai 2 ou 3, e este é un dos mellores conservados. De feito, falta... ao mellor chegas ali, queres limpialo e ven patrimonio e che mete en zasca. Entonces, ti ves unha X ou unha cruz, pero máis, esa creo que é máis X. Todo silvas. Ves todo limpiño e ves unha X así de silvas. Con silvas. E aí estaría os muros, non? Entonces, por que facían eso? Pois porque así, desde calquer frente, podían encerralos. Entonces, desos non hai moitos. Hai un que está moi ben conservado cerca dali, creo que é, non sei se na Gudiña ou en Viana, pero hai un que está moi ben conservado ali. E este, pois é o que che dixo, ves un mato de silvas, pero si percibes nunha imaxe aérea que é unha cruz. Bueno, pois había unha historia do lobo e que había unha señora que era moi mala leche. E te miraba atravesado e mañá te pillaba o lobo. Ostras. Entonces, de repente, pois eso, fixeron o foxo do lobo, acotaron o lobo, cazaron o tal, e de repente a señora desapareceu. Non apareceu nin o corpo do lobo, nin volveu a aparecer a señora. E son destas historias, aparte que, claro, ti pensa, agora non está tan desconectado, pero sigue sendo un pueblo a 1000 e pico metros de altura, nunha zona moi despoblada, non? Entonces, bueno, a mí me gusta moito ese tipo de historias e creo que hai que recuperalas. E eso, eu tuve ali unha piscina na playa faina calquera. O tema é facela unha montaña. Dá máis choio, sobre todo subir arriba. Claro. Ostras, no, é complicado, porque de feito o tema dos proveedores e tal, eu non por justo, pero por necesidade acabei cun proveedor de Ponferrada, pero que me traía de todo, entendes? Entonces, claro, además que che suban si non hasta é imposible, no, a ver, había rutas, había tal, pero se eu quería ir a un súper un pouco xeitoso, tiña que ir ao Averín ou ao Barco de Valdeorras. E non podes perder, perdes un medio día para ir ao súper. Entonces, sí que cando íbamos ou baixábamos, por exemplo, as chucherías, aquí hai moitos almacéns de chucherías, non me digas o porqué, pero Tui, eu creo que o centro geográfico de Galicia é as chucherías. As chucherías? La virgen, pero naves como as centellas, Os que fagan o camiño portugués, enchense delas. Non sei, pero eso, as chucherías e outras movidas, cando íbamos ou viñamos, porque estábamos alá na caravana, pero a veces viñamos ou íbamos, non? Entonces, traíamos ou levábamos algo de material da costa que material da costa é apreciado. Un máis que outro. Pero o resto viña todo había un proveedor que viña pola zona e con ese xa tiña prácticamente de todo, incluso estes vasos e outras movidas que xa eles te proveían, non? Entonces, ao final, pois eso, eu intentaba tirar de produto galego e de produto tal, pero a realidade é a que te pon sobre os pés na terra, sabes? E bueno, que che digo, nós nos primeiros anos de Turregal, nos 5 primeiros anos, non considerábamos, e seguimos sin considerar que seamos importantes, pero claro, a raíz do Sacho, que nunha festa, pois no 2016, en agosto do 2016, pois foi cando se inventaron os pau selfies e había memes en internet e eu convertín un meme nunha realidade. E bueno, sempre dixo que habría que velo, eu creo que non estou moi equivocado, pero creo que me podría apuntar no Guinness como o Sacho que máis facturou no mundo mundial. E non é porque facturáramos moito, porque parece como que vas por fora e diste, este ganou cartos, non. Pero ti pensa canto facturas cavando. Pouco. Unha mierda. É dá máis traballo. É da máis traballo. Bueno, eu tamén teño meu choi, tampouco me veñas agora. Claro, porque depois din que os artistas non traballamos. Eso sí que é un melón bo, Non podemos botarnos pedras entre nós. Eso é verdade. Pero me refiero a eso, que ti pensas, aínda que ganara, non sei, 5.000 euros desde que leva o Sacho en activo. Canto
terías que sachar para ganar 5.000 euros. Que malo lejón todo. Vas ter que cambiar ya... Tens que cambiar de sacho Sí, a folla cada 2x3. Sí, queda afiada de tanto cavar. Entonces, coa coña esa, non? De meter o sacho como o sacho da historia que máis facturou. E, bueno, pois eso, convertimos o sacho nun medio de traballo, un medio, pois un pouco como a nós, non? Así, a veces disperso, pero tamén, pois eso, pretendendo traer a realidade ás redes sociais, pero un pouco a nosa maneira, con esa broma, con ese tal, pero non deixamos de ser pois como un reporteiro, un reporteiro, unha mezcla entre animación de rúa e reporteiro. Pero, e eso, teño esa curiosidade polo audiovisual, sempre a tuven, pero por circunstancias, claro, a ver, ti pensa que eu teño 50 anos e non era fácil estudiar ou traballar no audiovisual, tiñas que ir ao mellor a Madrid ou tal. Entonces, claro, a mí miña nai dixome, ti estudia mecánica que hai moito chollo. En mi vida fixen nada, ainda aos meus coches pouco ou nada lle fago. Pero, bueno, entonces eso, por eso me presentei para o tema de intentar aprender, sacar sempre todo o que se poida, non? Sí, a mí pasoume igual, eu tampouco tiña pensado poñerme nin co tema de crear contenido, comedia, nin nada. O sea, ao final apareceu ese casting, eu, xente que me dixo apúntate, eu dixen que non. Pa que eu dedico a outra cousa, non sei que, nin te vías preparado para eso, e resulta que ao final collente, e non te ves preparado, pero tens que preparar ao final, dir, bueno, pois... a ver, eu creo que algo dentro xa tiñas que ter. Sí, eso telo que ter sempre, sí. Algo tiñas que ter e non simplemente, porque, a ver, hai xente que é moi... Eu son moi de traballar no público, pero iso non quere dicer que teñas soltura e que teñas tal, non quere dicir que a mellor seas gracioso. Claro. Simplemente gestionas fácil, sí, non? Sale chido. Pero claro, depois tens que ter ese punto. Claro. E o que me falta a min, que é esa disciplina de... porque eu, se fago un monólogo, faría un distinto cada día. Non son capaz de, sabes? Eu, según me vai acordando, entonces ter esa disciplina, de ter ese guión, porque eu cando máis fallo, ainda que sean 4 palabras, se teño que dicir un guión, o sea, eu xa rara vez regravo, eu como saia. E normalmente, se teño que repetir, sale diferente. E se teño que dicir, ainda que sean 4 palabras, fallo. Fallo. Sí. O sea, non me sale tal cual. Eu teño que coller o texto, adaptalo, montar unha película dentro da miña cabeza e soltoa. É que é así, a mí non me gustan tampouco os monólogos cerrados, de unha frase que ten inicio, nudo e desenlace. O sea, a mí gustame contar unha historia. Por exemplo, porque ao final, polo menos eu nos meus monólogos, son cousas que me pasaron de verdad. E ao final é coller unha historia, sabes que vas falar deso, e soltalo. E máis ou menos contalo así, non é tan cerrado. De feito, non sei se tuve esta oportunidade, eu polo meu traballo sí, pero eu tuve a oportunidade de ver a moitos monologuistas en repetidas ocasións. E xa lle sabes o monólogo. Sí, e de feito hai algúns que me tocou máis que é un monólogo diferente da última vez. Pero se ves 4 ou 5 veces, xa sabes, esta parte vai aquí, esta parte vai... O mellor o que estás vendo hoxe é novo. Claro. Pero ten recortes... Claro, é que ao final, bueno... Non hai, eu hasta ahora non vin a nadie que un novo monólogo sea totalmente... É que é moi complicado, por exemplo, o caso de eu fora ver a Touri, no seu... Eu non poño nombres. Eu fora ver a Touri no seu monólogo, que me encantou. Sí. E eu, a ver, funo ver a... Onde foi? Fun con Alba, Mamatopa. Funo ver a C. Saludiños, Pafisterra. Estamos, bueno, claro, ti xa pasaches polo... Polo... Como se chama o programa dela? Ah, polo Canta Claro. Polo Canta Claro. Sí. Estamos esperando, Eu, a ver, este home ten un nivel, é o campeón mundial de Galicia. Eu é que lle pedín posada. Entón, igual é por ele, dixo, a ver, eu se vou para lá, é para todo o fin de semana. Claro, aproveitas, é logo. Pero é un sitio moi chulo, o que está dicindo, que fun con el ACE, vimos a Touri, e pois eu invitar a meus pais a ir, que viñeron a Ribadumia, eu xa sabía o seu monólogo, pero que claro, é un traballazo porque tes que facer
unha peza moi larga dunha hora, e que che funcione e demais, entón, claro, facer unha hora dunha peza levache tempo. Claro, pero é que non só eu nese caso en concreto, non é só os monólogos. Cantas festas, como se chama, que ti xa foches tamén, a min, eu ainda reclamo, eu tamén teño dereito a anunciar unha festa un día. Como se chama cando vas a dar o monólogo? O pregón. Ah, sí. Cantos pregóns da Touri? Sabes? Cantos pregóns da Touri? Por eso che digo que é moi complicado sí que en cada pregón, en cada monólogo. Eso, eu hasta ahora xa chego, non vin a ningún espectáculo de ningún artista que sea totalmente diferente a outro que haxa visto dele. É que é complicado, moito traballo, ao final. Se estás ensayando un monólogo, se tens que facer outro, é unha E locura. aparte que, por exemplo, ti a ver, xa é un clásico, non? E eso, por exemplo, non pasa nos monólogos, pero é un clásico que se ti vas a ver un concierto de X artista e fai unha gira nova, é con outro disco. Pero, obligatoriamente, ten que tocar algunha dos discos anteriores, porque, sobre todo, nos bises, xos van a pedir, pero cantas cancións ten que ter esa persona na cabeza? Moitísimas. Non me extraña que vaya con pinganillo, senón é madriña. Xa lle vai poñendo en Spotify, como ten a lista de Spotify posta e vai nas cantando. Ostras, cuidado, eso. O malo é que ten que ter a lista de Spotify a premium, porque se non saltalle un anuncio. Igual toca o anuncio tamén. Está aí cantando e di, ai, ahora tenemos en Carrefour non sei que. Ratibrón, mata o rato, cabrón. Sí. Bueno, pois a verdade que estuvo moi ben. Non vamos facer parte de YouTube porque hoxe andas un pouco apurado. E ademais fai calor, estamos sudando moito, 5 litros de agua vivemos hoxe xa. Bueno, malo licor café. Malo licor café. Que bebeu ele, ou non beber alcohol, bebía juiña fresca. Viste. Pero moi ben. Un placer. Igualmente. Espero que haxa unha segunda oportunidade, o mellor xa incluso pois en algún bolo que compartamos, en algunha cousa que levemos a caravana, e se non, se che cadra algún bolo por aquí, está sempre invitado. Temos atún, temos huevos para os veganos. Todo, hai de todo. E aparte os entolos xa... Non, xa quedan para ti, Non, pero estuve moi a gusto, así que moi ben. Espero que che vaya moi ben na vida. Moitas gracias. Moitas gracias porque ao fin e ao cabo pois ese mensaje que transmites, non? De que queres facer un pouco a comedia, sempre hai esa parte, non? De que faz comedia para que outros se divirtan, non? E bueno, enriquécete como persona. E nada, aquí no Xacho dixen, tes as portas abertas cando queiras. Pois volverei, moitísimas gracias. Así que nada, aquí nos veremos. Adiós, xentiña. Xacho dixen. Un placer.